súa conversa e a análise que nos poidan facer pois, o plantel de que ata agora tivo de presidentes e de presidentas a Asociación de Xestores de Profesionais da Xestión Cultural de Galicia. Bueno, presento, así rapidamente, Pilar López, que é técnica de cultura de Foz, Xavier Campos, actualmente asesor cultural da Diputación da Coruña, José Alberto, que aquí que xoga na casa, o coñeceres de todo, técnico de cultura de Boiro, Pilar Portela, agora coordinadora de música e danza en Agadic, e faltanos, para min, faltanos, pero vai a estar. Unha persoa tamén importante, a que todos tamén lle queremos, e que digo que é importante porque todos os que estamos aquí, pois traballamos, coido que sempre, na administración pública. A mellor temos esa visión, pois, da xestión cultural desde o ámbito público. Pero sí que tivemos un presidente que procede, está na xestión desde o ámbito privado, que é Julio Gómez. Casi todos o coñecemos como Julio Sinsal, no? Por Sinsal Audio, a súa empresa, que excusa a súa presencia aquí porque está un pouquiño lonxe, está en Seúl, pero sí que nos mandou un vídeo que veremos despois a continuación. O que pretendimos con esta primeira mesa pois é un pouco, bueno, pois falar do que leva pasado nestes 14 anos que, bueno, por coller esa referencia desde o 2008, que foi cando naceu a asociación. Vou falar de como naceu a asociación, como foi evolucionando, pero que a vez a súa par estaremos falando de como foi evolucionando o sector cultural e en especial tamén como foi evolucionando a nosa profesión, non? O traballo dos que nos dedicamos á xestión cultural. Entón, bueno, para comenzar, xa que Pilar foi a presidenta primeiriza, a que Pilar López, a que tivo eu creo que naquel momento responsabilidade é máis difícil, non? Faena de poñerse diante dunha asociación, pois que ela inicialmente pois non poidas contar, Pilar, de como naceu a asociación, non? Como foi esos primeiros movimentos para que hoxe podamos estar aquí. Hola, bons días a todos. En primer lugar, dicir que eu son negada para falar, o meu é a fontanería, levo 34 anos no Concello e creo que o da xestión máis ou menos que o vou levando. O de falar levo peor. Eu quería contarvos, porque antes de empezar esta asociación, creo que é importante que sepamos como empezamos moitos de nós, a maior parte de nós nos concellos. E entonces, creo que vosotros o de xente nova e que me parece importante que sepades cales foron as nosas orixes aquí en Galicia. E bueno, algúns comezamos a aparecer nos municipios galegos na segunda metade dos anos 80, máis ben nos anos 87, 88, 89, e aparecimos porque se deron unha serie de circunstancias, como foi unha moción de censura a Xerardo Fernández Albor naquel momento. En setembro do 87 pasa a gobernar Laxe, González Laxe, cun goberno tripartito de Coalición Galega e o Partido Nacionalista Galego. E naquel momento, pois, empezáronse a aparecer unha serie de subvencións para concellos para contratar personal. E así, pois, empezamos moitos de nós. Decir que naquel momento empezáronse tamén a organizar cursos por parte da Subdirección Xeral da Consellería. Houve un curso de xestión e acción sociocultural que foi o primeiro e máis importante para todos nós. Aquí hai xente que asisteu a él. E ese curso tuvo lugar, durou 10 días e tuvo lugar no albergue da Marina Española. Facía un frío, que ainda me acordo, collimos todos un catarrazo porque non se encenderon a calefacción no mes de novembro. E a maior parte eu podo dicir que eu creo que un 99% da xente que empezou a traballar nos concellos estábamos nese curso. E era un curso promovido pola Subdirección Xeral e o que pretendían era formarnos, pois acabamos de aterrizar nos concellos, moitos de nós tiñamos contratos de 3 meses, de 6 meses, os que mellor, e o que se pretendía era formarnos. E, de maneira especial, fíxose especial fincapé na recuperación da memoria histórica, tamén nese curso.
Houbera unhas xornadas anteriormente organizadas pola Fundación Celso Emilio Ferreiro o 28 e 29 de outubro do 88. Bueno, a partir deste curso que digo de SADA, bueno, pois claro, estuvemos xuntos 10 días, fixémonos colegas, e a partir de aí foi cando decidimos que efectivamente había que crear unha asociación ou había que crear algo que velara polos nosos intereses. E aí o que pretendíamos era organizarnos como profesión en torno aos obxectivos comuns, que a asociación se convertera en interlocutora ante as administracións públicas, que houbera unha reflexión teórica sobre a profesión, formación permanente, crear unha plataforma na que compartir experiencias e 1000 obxectivos máis. A Voz de Galicia de 1 de xullo do 1990 dice: los técnicos culturales de titular. Los técnicos culturales no solo quieren organizar las fiestas del pueblo. E así nace Landrover. Landrover foi unha asociación presidida por Manolo Pérez Rúa, donde estábamos. Bueno, aquí teño un listado, pero en vez de dicir os nomes vou dicir así algún concello, pero Moaña, Fene, O Barco, Monforte, Muros, Cambados, As Pontes, Malpica, Cervo, Foz, Narón, Vigo, Villagarcía, Xove, o sea, os concellos que arrancamos naquele momento con xestores, estábamos aí. E despois de varias propostas de nomes que puxamos encima da mesa nunha reunión, pois alguén dixo Landrover, e todos estivemos de acordo. Por unanimidade decidimos que sí, porque era un nombre que representaba o que queríamos nosotros, que era o compacto dunha asociación que se iba a crear, e aparte todos os técnicos naquele momento éramos todo terreno, e creo que o seguimos sendo. E entonces legalizouse a asociación no 1990, o 25 de xuño de 1990, e dende Landrover organizamos multitude de cursos. O primeiro tuvera lugar en Moaña, na recuperación da memoria histórica local. Estuvera xente hoxe desaparecida, pero que é moi estudiosa como Xan Bouzada e unha serie de xente que en Galicia empezaron a estudiar sobre xestión cultural. E foron os primeiros encontros sobre recuperación da memoria histórica local, así se titularon. E pechounos Manuel Rivas, con unha fermosa frase irmandiña que logo nosotros utilizamos moitas veces e agora xa é nos que non se utiliza: Deus fratres que gallaecia que carallo. E pareceme importante recordar estas cousas porque sabémolas uns poucos nada máis. E entonces, bueno, eu de todas maneiras isto vou non poñer ben e mandareillo para que quede ali no archivo da asociación. Bueno, despois tivemos varias xuntanzas, a seguinte foi en Sargadelos, e en Sargadelos sí xa nos preocupamos, creamos uns grupos de estudio para estudiar as titulacións, as convalidacións do que era a nosa profesión. Para entender un pouco aquela época, pois entender que, como dato, o 3% dos 313 concellos de Galicia, naquele momento éramos 313, gastaban o 3%, máis de 1.000 euros por habitante, máis de 1.000 pesetas, perdón, por habitante e ano en cultura. E, bueno, Landrover significou eso, significou que a unión dos xestores e cumpreu un importante papel porque nos sirveu da coubillo, fundamentalmente da coubillo. Primeiro, porque cando empezábamos a aparecer nos concellos, porque, bueno, servíanos para unión e ao mesmo tempo como unha continua reivindicación dos intereses desta profesión. E bueno, a necesidade de pechar o ciclo comenzado nos anos 80 por Landrover, pois estaba na mente de todos aló polo 2007. O sea, conseguimos moito, pero en papel non conseguimos nada. Mandamos, como dicía Manolo Moaña, agora que estuve falando con el, recordando datas e cousas desas, decía que conseguimos, efectivamente, unión, pero en tema de estudios, en tema de profesión. Políticamente non sei que pasou, que non conseguimos desarrollar sobre o papel
pois non conseguimos un colexio de xestores, non conseguimos unha serie de cousas que logo supoño que falaremos na... E, bueno, e a partir de aí, pois, decidimos pechar este ciclo e empezamos a pensar en crear unha nova asociación. E así, o 24 de outubro do 2007, de maneira moi improvisada, estando na Feira de Teatro de Santiago, pois organizamos unha xuntanza. E nesa xuntanza, bueno, pois todos os xestores que estábamos nesa feira, pois quedamos para volver a convocar outra, desfacer Land Rover como tal e organizar o que é hoxe a Asociación de Xestores. Nun primer momento, creouse unha xunta xestora formada por Alberto García, Xavier Campos, María Paredes, Jorge Ernesto e eu, e eu creo que Xavier pode contar máis cousas. Sí, Xavier, a miña intención é que agora ti tamén participache nese nacemento, pois tamén... Como relevo. Tomar relevo. O que pasa é que uno non traio sistematizado aquí como pilar, o sea, realmente non tiña pensado así facer unha referencia, pero, bueno, do que lembro. A ver, por contextualizar, bueno, eso, nada, ben, bo día a todos e a todas. Por contextualizar un pouco, ou por seguir aí co fío que deixa Pilar, eu creo que na década dos 2000, a comezos da década dos 2000, hai como unha incorporación, digamos, dunha nova xeración ao tema ao traballo da xestión cultural, que eu creo que naquel momento nin sequera tiñamos clara a terminoloxía, penso que non nos autodenominábamos así, éramos cara fora e cara nos mesmos os técnicos e as técnicas, ou a veces os programadores ou as programadoras. Animadores. Ou animadores, depende un pouco así do concello, pero, bueno, en todo caso, a terminoloxía xa tamén deixa entrever, digamos, a visión que había sobre o tipo de traballo que se facía desde os concellos, máis enfocado na programación que noutras cousas. E, como digo, hai como unha nova xeración que se incorpora, e é unha xeración que, seguramente polas dificultades de articulación de calquer cousa neste país e polas dificultades de que os proxectos colectivos continúen e se desenvolvan, pois, de alguna maneira, estábamos un pouco orfos, a veces, de referentes, posiblemente por descoñecemento tamén noso. No meu caso, pois, era Ribadeo, que queda lonxe de Santiago, ou Santiago de Ribadeo, mellor dito, ou, por exemplo, pois eso, Alberto e eu, que nos coñecemos desde o 2002, pois atopámonos moi puntualmente pois en cursos ou actividades moi puntuais que podía organizar unha vez ao ano a Xunta ou cuestións deste tipo. Entón, aí, claro, que detectábamos? Pois detectábamos unha necesidade, tiñamos fame de aprender, tiñamos fame de traballar en cultura sabendo pois os marcos de traballo en xestión cultural que se estaban desenvolvendo tamén noutros sitios e tiñamos pois unha necesidade de poñernos, de traballar máis en rede, de coñecernos máis. Esa necesidade foise facendo maior ao longo dos anos, percibíamos que había noutros territorios do Estado asociacións ou entidades que estaban traballando desde había tempo colectivamente como ferramentas asociativas para poñer en marcha diferentes liñas de traballo e que, en cambio, aquí, pois naquel momento apenas tiñamos casi ningún recoñecemento administrativo do que era o perfil profesional da persoa profesional no ámbito da xestión cultural, das políticas culturais. Non había unha formación específica neste campo, cada quen viña da formación que tivese, alguén de animación sociocultural, pero outros moitos fixéramos filoloxía, historia, políticas ou o que cadrase, tiñamos, digamos, procedencias do máis heteroxéneo e máis diverso, e había unha necesidade de articular mínimamente eso, e sí que coñecíamos, pero casi por cuestións persoais, non tanto porque tivésemos unha transmisión do traballo previo á experiencia de Land Rover, e había, claro, especialmente en sitios como a Feira do Teatro, pois coincidíamos esas diferentes xeracións de xente que xa estivera en Land Rover e xente que levábamos ou que estábamos empezando. Eu, a partir de aí, xa na miña memoria persoal, que seguramente distorsiona a realidade, pero é como o lembro, recordo fundamentalmente falar moito da necesidade de crear unha asociación e de impulsar unha asociación con Alberto, de falalo moitísimo,
e despois de aproveitar un contexto, que é a época do bipartito. Pilar decía que a orixe de Land Rover está no tripartito, no 87, 88, e de alguna maneira, digamos, a orixe da Asociación Galega de Profesionais de Xestión Cultural está nun contexto determinado que se dará durante o bipartito, durante o 2005-2009, donde se produce a articulación non únicamente dos xestores culturais, senón de un montón de colectivos, ou se reforza algún existente. Escena Galega, Asociación Galega de Empresas Musicais, Asociación de Músicos ao Vivo, naquel momento asociacións do ámbito da danza contemporánea, non sei, seguro que me esquezo moitísimas, pero hai moitas entidades de natureza asociativo que diante dun contexto que a nivel político propiciaba interlocución colectiva cos sectores, pois ven un momento de articularse e de cada quen defendendo os seus intereses e a súa voz, pero de alguma maneira ser ferramentas de interlocución coa propia administración. E aí tamén nosotros impulsamos a creación da Asociación Galega de Profesionais da Xestión Cultural, primeiro, como nacen todas as cousas boas, en cafés, en conversas de bar, en contraste humano e persoal, e despois, como decía Pilar, pois aproveitando unha feira do libro, onde nos íbamos ver todos e todas, e a partir de aí arrancando a asociación. E lembro tamén que naquelas conversas o que nos parecía é que por unha cuestión casi desde logo de valía de capacidade, pero tamén de xustiza histórica, o que queríamos, o que nos parecía máis razonable é que a primeira persoa que encabezase a asociación fose Pilar, tamén podería ser Madó, podería ser Manolo Rúa, podería ser Gustavo, podería ser moita xente, pero queríamos que fose alguén que xa viñera da experiencia de Land Rover tamén como recoñecemento o que foi Land Rover durante a década anterior, non? E eu, digamos, aixo un pouco sobre a orixe da asociación, pois é así o que recordo, e despois supoño que falaremos da evolución e de como foi evolucionando isto nestes anos, así que despois sigo comentando. Temos un vídeo grabado de Xulio, como dicía, porque sería, digamos, que o presidente da asociación entre Xavier e Alberto. Como vos dicía antes, pois nos mandou, xa veredes, de un lugar singular, bastante lonxe de nós, lle pedíamos que nos dera a súa visión de como estaba agora a profesión e o mellor o sector da cultura, que desde o seu punto de vista nos dera. É un vídeo cortiño de 4 minutos que, se podemos, vémoslo xa a continuación. Hola, bo día. Saúdos dende Seúl, a capital de Corea do Sur, onde por motivos laborais, ainda que poda parecer o contrario, estou desplazado estes días para participar nun congreso cultural de difusión e intercambio, neste caso, entre a cultura coreana e o resto do mundo. É un encontro que empeza justamente hoxe e que me levará a estar aquí nos próximos días ata finais desta semana. Quisen escoller esta localización para enviarvos esta mensaxe porque é un sitio de culto, evidentemente. Detrás temos un templo budista e de fondo, espero que non sexa moi desagradable, sobre todo polo ruido, temos un momento de oración, un momento que, por suposto, pola súa sonoridade ocupa un radio bastante amplo desta localización e se pode escoitar en moitas partes do centro, pero pareceume oportuno para transmitirvos dúas mensaxes. A primeira delas é un agradecemento a todas e todos os compañeiros que estades a traballar durante estes anos por sacar adiante a asociación, un traballo motivado pola vosa sensibilidade e pola vosa solidaridade para poder mellorar o noso futuro en relación a unha actividade que, cada vez está como máis relegada a simplemente unha especie de servizo máis que unha aportación neste caso emocional, que ten moito que ver con un tipo de cultura que debemos de reivindicar, que é a cultura lenta, nuns tempos que van precisamente por outro camiño, que é por a cultura rápida, e que para min é o principal problema que debemos de abordar e de afrontar nos próximos anos. Ver como somos capaces de frear, de ralentizar este tipo de cultura recreativa, de pasatempo que nos está invadindo
e que nos está manipulando tamén, porque hai unha intención detrás, por un lado, por parte das administracións públicas, isto é triste dicilo, en xeral, ainda que isto evidentemente ten moitos matices e moitas puntualizacións, pero por outro lado tamén estamos a pervivir unha concentración do capital cultural en poucas mans, e isto é un perigo que debemos de abordar, e para facelo, aínda que teñamos problemas territoriais e locais moi concretos, creo que é necesario máis que nunca traballar en rede, traballar en conexión conxuntamente con outras persoas que estean non solamente no territorio, senón tamén poidan aportar as súas ideas e as súas solucións a nivel tanto nacional como internacional. Estas son as dúas mensaxes que vos quero transmitir desde este fermoso templo budista de Joyesa, un templo no corazón da cidade de Seúl, onde as persoas poden participar no interior ou ben poden coller unha cadeira e facelo desde o exterior. É un sitio realmente fermoso onde se percibe moitísima emoción e moitísima sensibilidade, e nada máis, agardo que teñades unha xornada moi feliz. Sinto moito non estar aí con vos, teño moitas ganas de disfrutar e de veros outra vez despois desta enorme desconexión por causas da COVID, e espero seguir despois, máis adiante, o que foi o debate para seguir aprendendo de todas vos. Moitísimas grazas, un bico moi grande dende Seúl e moito ánimo. Aplaudir e solicitar, en la que non nos escoita. Aplaudir a música tamén. Veñan sentados por aquí, por favor. Sabedes que estaba en un lugar especial. Eu só chego a saber, voume a Cabeiro e gravo desde ali. Mentras tocaban as Isto campanas. avísase antes e temos... Sí que constame que tiña moita mágoa por non poder estar hoxe con nós, pero esta viaxe xa resultaba obrigatoria desde hai anos e non podía xa evitala, e por iso, pois, que fixemos así, e, como decía, queríamos que estivera presente como presidente que foi, e desde esa visión que desde o ámbito da xestión cultural privada, pois, se pode ter, non? Con Alberto, eu quería xa preguntar, ainda que ele tamén xa estivo desde ese tempo do xermolo da asociación, pero, bueno, como tes percibido o cambio da nosa profesión, que vai para ello, evidentemente, o cambio dos modelos culturais, non? Nestes 14 anos, máis ou menos, ti que valoración poderías facer, como que visión nos podes transmitir de como tes vivido estes 14 anos de profesión e de modelo cultural en Galicia, non? Entón xa non sigo falando da... Non, porque hai que cambiar de tema. Bueno, pois nada, bos días, moitísimas gracias a todos e a todas por vir hoxe a Boiro, porque eu estou super contento hoxe, estamos no meu pueblo, aínda que Adriana Castro Tarela, que é a produtora do día de hoxe, ten máis mérito que a min, porque ela máis boireis de que a min aínda, e insisteu moito en que isto se podía facer hoxe aquí, e estamos moi agradecidos os boirenses de que viñades todos hoxe hasta aquí a falar de cultura. Tamén teño moi metida dentro a asociación, porque, como se dixo, estou nela tamén desde un primeiro momento, e me parece que a confluencia hoxe daqui de Boiro, do Pazo de Goiáns e da asociación me fai moi feliz. E este tamén, isto non é un templo budista, pero para nós é un templo moi importante, porque este edificio, conto polo rápido, despois, ao mediodía, se queredes, podemos falar máis, ten moitísima simboloxía cultural para o pobo de Boiro. Isto iba a ser, en algún momento, un supermercado, uns chalés, porque alguén tiña ese plan, e tuvo que vir un goberno tamén do tipo dos que falábamos antes para cortar eso e convertirlo nun centro cultural que hoxe en día ten moitísima unha actividade moi importante e que a xente sinte seu, porque este lugar, esta torre, que despois teredes opción de ir a ela, aparece no escudo do noso concello, está tan metido este lugar dentro da nosa cultura, dentro da nosa forma de ser, que a xente de Boiro sinto moi propio. Iba a ser un espazo privado totalmente expropiado para outras funcións e ao final é un espacio público. E nas programacións culturais notase moitísimo, porque a xente ven moitísimo, porque ten moitas ganas de vir, porque sempre foi negado o acceso á cultura,
que está na Constitución, o acceso a este lugar. Entón, este lugar para min tamén é un templo non budista, pero de outro tipo, e tamén me gustaría salientar eso. E bueno, intentando entrar xa na pregunta de Carlos, que é dificilísimo de respostar e da que podemos debatir despois, máis do que eu vai a analizar, eu quería falar hoxe fundamentalmente de dúas cousas. Unha engancha co momento no que eu entrei como presidente na asociación, e outra é a palabra precariedade, que para min é a palabra fundamental en canto á evolución da nosa profesión e de todas as profesións, e de todos os sectores da clase traballadora. Me gustaría tamén falar de clase e de conciencia de clase, que é algo que sona moi antigo e creo que é algo moi necesario e que é un pouco onde está a liña da asociación, porque no momento no que eu entrei como presidente, xa estaba de antes, pero no momento no que entrei como presidente, eu creo que o noso maior obxectivo era coller conciencia de que somos un sector, de que somos unha profesión, porque esa conciencia non existía e ainda a día de hoxe non sei se existe, porque a nosa profesión é tremendamente desregulada, é tremendamente aberta. En primeiro momento tuvemos un debate a ver se a nosa asociación tiña que representar só os técnicos municipais de cultura, como era o precedente de Land Rover, ou tiña que abrirse a maior parte da xente que estaba traballando en cultura, que sodes as persoas autónomas que traballades en cultura, que hoxe eu creo que son bastantes máis dos que traballamos desde a administración. E nos entendemos claramente que esa asociación tiña que representar a todo o mundo, non só unha tan sectorial de que fora de técnicos de cultura, sino que había que intentar abrirse a toda esa xente que estaba traballando en cultura, e que viña cada un do seu pai e da súa nai, que entraban de calquer tipo de forma. Eu non sei, hai uns números da xente que traballa en cultura en Galicia, que decía Carlos, cada vez somos máis. Eu non sei se cada vez somos máis ou cada vez somos menos. Hai números que din que no ano 2012 había 30.000 personas en Galicia traballando en cultura e que no 2018 había 24.000. Entón, eu non sei se cada vez somos máis ou se somos menos. Eu referíame a máis xestores culturais identificados como tais. Ajá. O sea, que te identifiques... Que identificas como tal. Bueno, pois como digo, o gran obxectivo da asociación en aquel momento para min era que nos identificáramos como tal, porque non había ni siquiera esa conciencia, ni siquiera conciencia de que somos parte dun sector. E primeiro hai que xerar esa conciencia, hai que xerar ese sector, ou se está xerado, hai que artellalo de alguna forma para que ese sector despois se poda autoidentificar e se poda defender os seus dereitos, poda defender que hai que ser para ser xestor culturais, cales son as categorías, onde estamos ubicados, porque somos, ademais, moi diferentes. Falabades antes de animadores socioculturais, de xestores, de diferentes terminoloxías, porque hai moitas persoas traballando de forma diferente. Hai xente desde a privada, hai xente desde a pública, hai xente desde ambos lados, non sei, hai como unha mezcla moi grande e a asociación ten esa función tan difícil de intentar darlle forma a todo eso, porque é imprescindible que lle demos forma ao que queremos representar para poder ter un corpo que despois teña interlocución política, que despois teña interlocución cas administracións educativas para poder definir cales son as liñas e que debería ser a porta de acceso para ser xestor ou non, para definir todo iso que temos por definir. E haberá quen diga, bueno, pero eu non me quero encasillar, non quero que se me defina como nada. Eu creo que é necesario, precisamente, para coller esa conciencia de que somos algo e para poder organizarnos, porque se non nos organizamos non vamos a poder defender os nosos dereitos. E os nosos dereitos cada vez están máis en perigo, como todos os dereitos laborais de todos os sectores. Non somos especiais, pero os nosos dereitos están moi en perigo, entendo, por esta cuestión da precarización. Porque eu creo, e despois falarei máis tarde, e aquí o deixo xa, que hai tanta precarización no momento no que non se podía traballar. Bueno, hai unha precarización para min enorme, sobre todo na parte privada, na parte pública, digamos que en xeral é aí onde aínda se garantizan mínimamente uns mínimos dereitos laborais, aínda que no noso caso tamén están moi vulnerados, en cuestións de horarios, en cuestións que tamén me gustaría entrar despois, en cuestións da capacitación de quen nos manda ou de quen toma as decisións, que entra calquera en calquera momento sin ter nada que ver ca profesión, sin ter nin idea de nada, e xa che di como tens que facer o seu traballo. Eso para min é unha precarización grande desde o tema da pública, pero desde o tema da privada é sangrante. É sangrante a precarización que hai das persoas autónomas, vou falar en concreto do noso sector, e é sangrante cando hai pouco traballo, cando houve pouco traballo na pandemia, e para min tamén é sangrante, non sei se máis, na pospandemia cando houve moito traballo, porque aí tamén hai unha precarización inmensa. Vou a decir só unha frase que é real dunha persona que traballa sobre todo en festivais de música, que como dixeron aí nun artigo que saleu aí atrás, é a punta de lanza, festivais de música, como era, a versión pop e cool do capitalismo máis salvaxe. Nos festivais de música poderíamos analizar como está o capitalismo aí presente en moitísimos aspectos. E unha persona das que traballades en este tipo de eventos puxo nas súas redes sociais
unha frase que dice: agradezo poder cogerme estos 5 días de vacaciones, aunque sea con el ordenador. Cando os dereitos, como son as vacacións, os dereitos de descanso, se convirten en privilexios, ou os entendemos como privilexios, é que estamos indo moi para atrás nas nosas condicións de traballo. Por iso creo que hai que falar de clase traballadora, hai que autoorganizarse e hai que autodefenderse. Desto me gustaría falar hoxe. Pilar, ao respecto do que di Alberto. Bueno, bos días a todas e todos. Hai uns días estivemos precisamente falando, Alberto e eu, a min tocoume estar na Comisión de Profesionalización da Asociación, que agora está estruturada en comisións, e precisamente cando empezamos a traballar aí fomos conscientes da precariedade que falaba Alberto, non só na parte privada, senón tamén na parte pública. É certo que a parte pública, pois os dereitos están máis garantidos, pero tamén é certo que o problema de definición que temos na xestión cultural e na definición dos diferentes perfis de traballo levan en moitas ocasións a que esa xente que está exercendo como técnico realmente non é técnico, sino é un bibliotecario ou un auxiliar. Entón, esos son temas nos que a asociación estaba traballando tanto a nivel local, tanto a nivel territorial como a nivel estatal, formando parte da Comisión de Profesionalización da Federación. Todos estos temas se levan, cando eu estaba nesas reunións, me decían que estes debates levaban tendo 30 anos. Entón, cando se falaba do que decías ti, da confusión, non só da definición, sino da confusión do papel do político, do técnico, que os andaluces lle chamaban politécnicos. Entón, é un tema que se levaba tratando dende hai 30 anos e que todavía a día de hoxe faltaba esa definición e esa concreción. E, bueno, nos cando foi na pandemia, así que, aparte da precariedade que falábamos, notábamos moitísimo, porque había moitísima xente, sobre todo na privada, que quedaba sin cobrar mogollón de facturas porque non estaban tramitadas nin estaban feitas en condicións. Entón, bueno, eu creo que ese é un tema que hai que seguir traballando na definición dos perfis, e na definición e na loita da precariedade e nas boas prácticas que está traballando a asociación, tanto coa defensa, cos proxectos e cos manuais. Estamos falando de precariedade, estamos falando de definición de perfil, temas que levamos, como decías, levamos moito tempo falando. No de precariedade non solucionamos nada, no do perfil pouco, pero bueno, algo pode ser que se adiantara. No de formación, bueno, xa contamos cun grao en Galicia, cun curso de posgrao tamén en Galicia. Ainda faltan máis cousas, a formación continua e todo iso que costa ainda atopar por aí. Ti, Pilar, por seguir contigo, que te pillou o momento presidindo da pandemia, e que eu creo que aí foi o momento máis visible da nosa asociación, porque, bueno, si liderou certo movimento de defensa do sector cultural en xeral, e o liderou a nosa asociación. Algúnas fases disso, polo menos, sí que foi a nosa asociación quen decidiu tomar as riendas. Contanos un pouco aí esa experiencia de levar a cabo esa ardua tarefa que nos deu moitos dores de cabeza. Deu resultados. Bueno, vamos a facer unha valoración positiva, pero penso que en xeral podemos dicir así, pero tamén houve moitos aspectos negativos. Bueno, eu teño que decir que a culpa de que eu fora presidenta é de Alberto, que me meteu nun volado, porque eu entrei asocieime no 2018, no 2000 o primeiro fun tesoureira, e logo, de repente, xa era presidenta no 2019. Bueno, a verdade é que a parte foi, por un lado, moi gratificante porque foi un traballo tremendo e creo que conseguimos que a asociación tivera unha maior visibilidade, unha maior presenza e conseguimos cousas e conseguimos unir a todo o sector, pero por outro lado foi un momento de moitísimo desgaste, moitísimo traballo, porque realmente todo era whatsapps, mandar por favor, e era un esforzo tremendo. Cando ti fas
algo así, que intentas unir ao sector. Dadevos conta que a nosa asociación é unha asociación multisectorial, na que estamos diferentes perfis. Están técnicos de cultura, están comisarios de exposicións, están editores, entón é unha asociación de sectores, que é o mesmo que pasa no sector cultural, que é un sector de sectores. Entón, o que había que intentar era conseguir ser xenerosos e conseguir defender o que era común a todos, non? E nós, cando estábamos intentando falar coa Xunta, obviamente tiñamos que exixir algo que era competencia da Xunta, non podíamos exixir algo que era competencia da Unión Europea, por exemplo. Entón, había que intentar ser xenerosos e decir, bueno, en que estamos todos de acordo? Pois en que nos den axudas, en que haxa apoio, que haxa recoñecemento, pero, bueno, por exemplo, o tema da baixada de IVA, que é unha reivindicación hai moitos anos, non era competencia das Xuntas, e podíamos pedir que a levaran ao Ministerio. Pero foi un momento moi gratificante, de moitísimo traballo, e eu creo que a asociación conseguiu esa visibilidade, consolidarse un pouco como interlocutora das administracións, que xa estaba, porque xa estaba moi recoñecida, pero conseguir unha maior visibilidade nese sentido, e é un pouco o papel que temos que facer, dende as asociacións, defender o colectivo e facer de interlocutoras coas institucións, porque somos quen coñecemos as nosas necesidades ao final. A primeira convocatoria que se fixo de xuntanza para a creación da asociación, e é que é moi... dice, bueno, é unha convocatoria normal onde unha nova asociación dirixida, e estas mandouse a todos os concellos, unha nova asociación dirixida por xente nova con uns obxectivos encamiñados a satisfacer as necesidades e as demandas do noso colectivo, que defina os perfis profesionais, formativos, competenciais e de funcións da nosa profesión, e que esteña aí interactuando. Non importa se o teu concello é menor de 300 habitantes ou pola contra ten máis de 100.000 habitantes, se organizas teatro ou non, se tes auditorio ou non, se estás contratado a xornada partida ou completa, se faz só 2 actividades ao ano porque non tes cartos ou pola contra tes unha programación desbordante, se acabas de entrar a traballar e tes un contrato dun mes ou levas 20 anos, se te consideras técnico ou xestor cultural porque estás a desenvolver este traballo no eido das artes escénicas, a música, o patrimonio, o audiovisual, a cultura popular e tradicional e todos os demais ámbitos artísticos e culturais, tanto do ámbito público como privado. Prégoche que asistas á xuntanza, que terá lugar no Museo do Pobo Galego, E pareceme que é un texto que naquel momento reflexaba perfectamente o que hoxe é a asociación. Pretendíamos recoller todo isto. Falaba, perdón. Sí. Perdón, Alberto, Pili, hoxe en día temos respostas a algunhas desas cuestións, quero dicir. Sí, como asociación eu creo que sí, non? Como colectivo, profesional. Como agora, eu sigo dicindo que avanzamos un pouquiño na máis, que nos queda moitísimo por avanzar, que desgraciadamente os xestores, os técnicos en general, os traballadores da cultura, non fomos quen de conseguir moitas cousas que conseguiron outras profesións. Non temos un colexio, non somos... Sí, agora empezamos a ter formación específica, pero hai pouquiño que non a tiñamos. Cando falaba eu de que naquel momento, nos anos 89, empezábamos a entrar nos concellos, en Cataluña, no País Vasco, había xente traballando desde prácticamente rematada a dictadura. Nós empezamos a traballar 10 anos despois das eleccións democráticas e empezamos a traballar como nos coincideu. Estábamos nos concellos, bueno, pouco máis que pedindo, por favor, que nos deran algo, e moitos tuvemos demasiado traballar, o sea, o que avanzámoslo porque o traballamos personalmente, non porque como colectivo fóramos capaces de chegar a algo. Tuvemos moitos problemas de acoso no grupo de xestores e de traballadores da cultura con respecto aos concellos, e tuvemos un mogollón de problemas que como colectivo non fomos capaces de superar. A asociación está aí para eso, e eu creo que ahora mesmo está forte para seguir loitando por eso. Pero as institucións, é o que dicimos, non foron quen de estar ao noso lado
e psicólogos, traballadores sociales que tenen colexo e unha serie de traballadores que foron carreiras posteriores á nosa e traballos posteriores ao noso, hoxe están mellor considerados que a nosotros. E eu sempre poño o mesmo exemplo. O arquitecto do Concello, o interventor do Concello, dicelle calquera cousa ao alcalde e dice iguana. Nosotros podemos dicir misa campesina en moitos casos, que ni puñetero caso. E entonces, desgraciadamente, queda moito camiño por andar. E eu creo que en algúns casos hasta volvimos atrás, porque eu podo vos contar na miña época, cando eu entrei, os xefes de personal, e iso pareceme importantísimo hoxe en día, os xefes de personal eran os secretarios do Concello, e iso cambiou no Felipe González. E como eran os secretarios do Concello, os secretarios do Concello iban polo libro. Cando a mí me pediron ao INEM, naquel momento, pediron un grupo A. E cando iban facer o contrato, o político de turno dixo a secretaria, no, le haces un contrato del grupo B, dixo a secretaria, nai. Vosotros pidestedes un grupo A e contratas un grupo A. Cal é o problema agora? Agora o problema é que se piden grupos As e estáse contratando grupos Ds, grupos Es, grupos Cs, e nese sentido non avanzamos. Desgraciadamente, non sei como estades agora vosotros nos concellos, pero a miña idea no panorama non é moi boa. Non sei se son moi tremendista, pero eu teño falado con Carlos que eu creo que deberíamos organizar unhas xornadas potentes e ser capaz de que todos os alcaldes foran a esas xornadas e formalos sobre o que é a xestión cultural. E pareceme que é fundamental. E logo, eu xo penso de maneira particular, non quero que naide... Pero creo, sinceramente, que os alcaldes debían perder a xefatura de personal e debía ser o secretario que nos gustará menos ou máis, pero vai ir sempre polo libro o que deba volver a coller a xefatura. É algo particular, digo, para que naide sofrenda, pero eu creo que é así. Esa xornada, a verdade, que sendo presidenta Pilar estaba prevista coa FEGAM e nos pillou a pandemia. Pillou-nos a COVID. Bueno, agora se está plantexando para facer despois das próximas eleccións, porque facelas a estas alturas non ten sentido. Non a entrada de novas corporacións, porque, bueno, tamén sabemos a dificultade de que facer de convocar a un encontro como este os políticos, eso tamén o sabemos. Pero, bueno, se metemos a FEGAM polo medio... Pero vamos, pareceme fundamental. Os concellos ahora mesmo están... Eu falo, claro, falo do concello, non falo de outras institucións porque descoñezo, pero os concellos están manga por ombro, os políticos están tomando decisións que moi equivocadas para o meu modo de ver, porque xa non lles interesa tanto, se lles interesa o escaparate, pero non lles interesa tanto que é a persona que como traballadora, o que lles interesa que traballamos para eles. E que está vendo, eu falo con compañeiros e todos temos o mesmo problema. E entonces pareceme moi grave e pareceme que vamos atrás en vez de ir para diante. Entón, creo que hai que formar a xente e a única maneira é iso. Conseguir que, bueno, pois que acaden unha formación que non sei hasta que punto lles influirá ou non, pero pareceme fundamental. Xavi, decías... Sí, a ver, é que, vamos a ver, eu teño unha visión un poquinho diferente, pero sobre todo... porque ás veces neste tipo de encontros tamén acabamos nunha tendencia bastante acusada a facer así un pouco de terapia de grupo, de compartir o mal que está todo, as queixas que, bueno, xa sabemos e todo eso, non? A ver, eu creo que tamén hai que poñer en valor os avances e tamén hai que ser conscientes das cousas que se foron logrando. Hai 14 anos, cando se poñía en marcha a asociación, era imposible facer un encontro como este, con tanta xente, con persoas de diferentes xeracións, compartindo unha mesma visión ou un mesmo interés pola profesión da política cultural ou da xestión cultural. O feito mesmo de que a asociación xa leve 14 anos de vida, que este articulada, que vai a máis, que medre, eu creo que é un paso importante. En estes anos
foronse dando pasos no sentido positivo. O feito de que hoxe haxa formación específica, ou posibilidade de acceder á formación, creo que tamén contribuí moito a que haxa un certo medre da autoconsciencia da nosa profesión, non? Que dicía Alberto, é dicir, a min horrorizábame, por exemplo, pois eso, naquel momento, que nos autodenominábamos moitas veces programadores, non? Programadores, claro, decir, programador é o que se dedica a programar desde un concello. Que hai detrás, que visión da cultura hai detrás da palabra programador? Pois unha que a mí non me interesa nada. Por exemplo, hoxe en día xa non nos denominamos, creo, espero non estar equivocado, pero penso que xa non nos denominamos programadores, entre outras cousas tamén, porque a profesión é moito máis plural e tamén hai moita xente que xa non traballa no ámbito público, que traballa desde cooperativas, desde o ámbito privado e demais, e iso enriqueceu moitísimo o propio sector, non? O noso ámbito. Cuestións, carencias, digamos, que permanecen e cuestións que hai que mellorar, pois seguramente moitas. Para min hai dúas que son fundamentais. A primeira é o tema de conseguir, digamos, como si conseguiron outros ámbitos, pois penso o ámbito do campo deportivo, dos servizos sociais, da información juvenil e do ámbito da mocidade, etc. Sí que, digamos, conseguir unha normativización e unha regulación administrativa que eu creo que nós, pois aí sí que temos moito que avanzar, coa FEGAN, coa Consellería de Traballo, pero en definitiva dun recoñecemento do perfil que despois vai asociado a como se fan as convocatorias para a contratación de persoal ou simplemente ao propio recoñecemento, digamos, e comprensión do papel e das funcións que fai unha persoa que traballe pois no noso ámbito, non? Creo que aí sí que hai moito por onde avanzar. E despois eu voto moito de menos, pero iso é unha cuestión que non é, o sea, que escapa desta dinámica que a veces eu creo que tamén non nos axuda de contraposición permanente entre los técnicos buenos e los políticos malos, que eu nunca creí neso, tamén é verdad que sempre tiven unha pata en cada lado moitas veces, e precisamente igual por eso, pois teño unha visión un pouco discrepante desa cuestión, non? Eu, con todo o respeto a todo o mundo, pero eu teño visto un pouco de todo, o sea, políticos con moitas ganas e moito interés por facer e por traballar e por desenvolver e por traballar nunha línea de visión do campo cultural que encaixa co que eu penso de vinculación da cultura coa mellora social, coa transformación, cos valores, coa cohesión, co medio ambiente, co feminismo, etc. E técnicos de cultura, igual que técnicos de normalización lingüística ou técnicos de tal, pois que entenden o seu traballo como, ir fichar ali, facer as súas horas e punto, non? Entón, lóxicamente tamén, para complexizar a cuestión, hai que tamén decir que estes técnicos, estas técnicas, viñeron padecendo, aquí enlazo co que decía Alberto, unha situación sociolaboral de absoluta precariedade, en moitos casos de carencia de recoñecemento, de ser un pouco chico-chica para todos, co cal realmente o nivel de motivación e de as condicións para poder desenvolver o seu traballo seguramente nunca foron as mellores, non? Pero remato, eu o que digo é que eu creo que tamén sería interesante, e é unha cuestión que nos compete ás e os profesionais da xestión cultural, ser capaces tamén de ser un axente activo na realización na creación de opinión, de discurso, de informes, de diagnoses, de análises sobre as políticas culturais, neste caso galegas, de ser un axente que queira ser tido en conta colectivamente, máis alá da lógica sindical, que é moi necesaria e hai que seguir traballando nela, máis alá da cuestión de recoñecemento profesional, senón demostrar tamén un compromiso, digamos, co sistema cultural galego no seu conxunto, porque ao final, para que isto avance, para que seamos capaces de xenerar unha cultura, incluso de relación entre administración e sector diferente, e máis sana e máis democrática, tamén necesitamos entender que somos un elemento máis do sistema e temos que contribuir tamén e preocuparnos porque ese sistema mellore, non? Entón, eu creo que, bueno, polo menos esas dúas cuestións sí que vexo moito campo de mellora, pero creo que tamén se foron dando pasos positivos gracias ao traballo que se fixo fundamentalmente desde a asociación, de constancia e de estar aí, non? Alberto, na túa etapa tivemos, porque compartía contigo a directiva, temas que se saíron aquí de debate. A asociación, como comentaba Pilar e Xavier, naceu de man de traballadores da pública, non? Técnicos, programadores, animadores, como que queramos chamar. Na túa etapa, sobre todo, un momento aí así como moi de discusión de que estaba entrando, como entrou, e hoxe son maioría na asociación, traballadores e traballadores da xestión cultural que o fan desde a parte privada. Houbo certo
debate sobre iso. E tamén nese momento tamén se falaba moito do tema do colexio, non? Digamos que na túa etapa se tomou xa unha decisión que se renunciou ao tema do colexio por unhas circunstancias. Fálanos un pouquiño desas dúas cuestións que creo que son interesantes, non? Lembrar hoxe. A ver, un colexio ten que colgar de unha titulación. Titulación non hai como tal hasta aínda ahora. Está mudando, intentando sobrevivir, que é a titulación de Lugo, agora chamada de xestión cultural, antes chamada de outra maneira, que ven de humanidades e que non deixa de ser. Claro, a universidade, aí entramos en outro tema tamén, non deixa de ser como unha adaptación de toda esa xente que traballaba en humanidades e que agora está facendo xestión cultural, que tampouco sei a nivel de currículum e a nivel de asignaturas se está moi encaixada ca profesión. Para min a formación máis encaixada ca profesión que hai hoxe en día, temos hoxe aquí o seu director, e o curso de experto universitario da USC, que está agora a punto de comezar. Non o estou vendendo porque xa está pechada a matrícula. Que sería un bo elemento tamén para min, non este máster, sino calquer máster, podía ser un bo elemento de cohesión a través dunha formación. Porque, a ver, insisto, un colexio colga dunha titulación. Esa titulación haina desde fai pouco e unha carreira se pode facer un colexio. Pero, claro, toda a xente que estades traballando que non fixeste esa carreira e que o mellor non queredes facela, que pasa? Que non poden estar colexados? O colexio para min é moi limitador. Eu creo que tal como se estableceu aquel debate tan amplo, e despois hai outra xente tamén de que isto das asociacións sectoriais e tal, un pouco contradicindo a mí mesmo que decía antes, que hoxe en día hai que entendelas de forma máis ampla. Entonces, aquí falouse da profesión, que é unha forma ampla de entendelo, falouse das traballadoras de cultura, que a min é un termo que me gusta moito, porque todos somos traballadores e traballadoras, que ninguén se crea moi empresario, porque en Galicia non hai empresas grandes da cultura, hai moi poucas, as que hai, non hai, a ver, hai moi poucas empresas grandes, as máis grandes que están xestionando equipamentos ou persoal son tipo Eulen ou así, que eu tampouco os quero. Hai outras grandes que levan tratos de favor, non vamos a entrar no tema dos contratos de patrocinio e estas cousas que todos sabemos. A maior parte da xente, creo que é o 90%, 80 e tantos % da xente que está traballando en cultura, a nivel das empresas que hai en Galicia, que non sei se eran, non sei, 2.600, non sei cantas eran, o 90% destas empresas son ou persoas autónomas ou empresas que teñen 1 a 2 ou 3 persoas traballando. Todos somos, aí está a precariedade dun sector, a atomización dun sector, non? A nivel privado, a nivel público, decíaros ti antes, hai moitísima xente que está traballando de técnico con contratos de grupo C, de administrativo, facendo un montón de cousas que non lle corresponden, facendo un pouco de todo, bueno, estou xa mezclando un montón de cousas. E o que quero decir é que, claro, que en aquel momento se entendeu que a asociación podía ser unha ferramenta para darlle forma a toda esta profesión que sigue fervendo, que sigue entrando xente que ainda ni siquiera nos coñece, que sigue entrando xente desde calquera parte de forma aberta. A min iso me parece positivo, pero ao mesmo tempo creo que hai que facer algún tipo de artellamento. Que hai que facer algún tipo de artellamento, como decía antes, para darlle forma, para autorrecoñecernos e para poder reivindicar e defender os nosos dereitos. E neso estamos e neso seguiremos. Eu creo que esta asociación non vai a ter nunca un punto de chegada, é como un proceso, unha transición intentando conseguir eso. E é moi complicado, porque o tema das titulacións e de conseguir o recoñecemento de ser xestor ou xestora ou de traballar nesta profesión, eu non o vexo nada fácil. Non o vexo nada fácil a través dunha única titulación. O mellor podía haber un proceso de habilitación profesional destos de que se recoñeza que se levas tantos anos facturando ou traballando nunha administración con este perfil, se che recoñeza esa categoría. Non sei como se podería facer. A min o do perfil profesional me parece que é unha función fundamental da asociación, pero é a que vexo máis difícil de conseguir. O que si podemos é autorreferenciarnos, autosentirnos parte de algo. E iso depende de nós. Iso sí que non depende xa tanto del poder que nos oprime, sino que depende de nós, de que sexamos partes, de formar parte desto, de que haxa máis persoas. A primeira vez que creo que tamén o mismo director do máster que está aquí presente, estando na asociación, foron a falar co Agadic en aquel momento, con a Xunta, e que eran do partido que estuvo todos estes anos gobernando, que nos goberna. Lle preguntaron, pero ¿cuántos sois e quenes sois? Entón, chegaron os vir, o día que tuveron a reunión, e dixeron, erais vosotros, como diciendo, sabes, son esos 4 de sempre. Eu creo que temos que ter
a conciencia de que temos que construir entre todas, pois eso, asociarse cada vez máis xente. Houve un impulso grandísimo cando estuvo Pilar e Carlos tamén, agora mesmo non sei se son 130 ou 150 persoas asociadas, non sei cantas son, que son moitas, se as comparamos con outras asociacións profesionais do Estado, estamos aí, non somos poucos, somos moitas persoas, pero se somos 25.000 persoas traballando, e realmente 150 na asociación é unha representación pequena aínda. Eu creo que a representación debe ser máis grande e debe medrar esa autoconciencia de formar parte dela. E, bueno, non sei se queres que... Mira, eu creo que como traballadores da cultura temos unhas moi importantes fortalezas. E é que estamos todos moi ben formados, iso é verdad, a maioría temos moita formación, ou teñen, xa non me incluyo a min, pero si hai moita formación nos xestores. E despois hai, eu tiña anotadas unhas fortalezas que me parece que son fundamentais. Somos todo terreno, seguimos sendo Land Rover, somos quen de facer de todo, a solucionar problemas, por eso somos Land Rover. Estamos afeitos a loitar polo traballo, a loitar pola programación, a traballar en horarios intempestivos, a sacar as actividades adiante, costo que coste. E creemos no noso traballo. E creo que a maior parte dos que estamos aquí cumplimos estas fortalezas. Eu vou enmendar completamente, vou decir que esas son debilidades para mí, debilidades que continúan a día de hoxe. Como xa entendo que xa iremos no tempo, iremos rematando, no guión que nos mandastes había esta cousa de cales serían as claves de futuro, non? O que podíamos demandar. Eu demando que por fin desguacemos o Land Rover. De verdad, me parece que non debemos de ser Land Rover, non debemos de facer de todo. Pero chegamos hasta onde chegamos gracias a eso. Bueno, sí, hombre. O que pasa é que non soupemos seguir máis. Precisamente tamén por isto. Pero para mí non é unha fortaleza desde o punto de vista da pública. É unha debilidade que sigamos sendo chicas e chicos para todo, e que sigamos sendo todo terreno, porque creo que unha das cousas, das claves de futuro para arreglar os nosos problemas sería definir que ten que facer cada quen dentro da administración pública e despois que ten que facer cada quen dentro do sistema cultural ao que se refería a Campos. Para mí un sistema cultural, un ecosistema cultural sano, ten que estar en varias partes, non? Ten que haber unha administración que é a que xestiona a maior parte dos recursos, que son de todos e todas, que son os nosos cartos, non nos olvidemos. Ten que haber un sector privado sano, cada vez para min máis grande e máis legítimamente con ánimo de lucro, no sentido de que ten que haber un sector privado que non dependa ao 100% da administración, se pode ser, que se poda favorecer que ese sector privado sea cada vez máis independente, porque eso xa tamén saúde do ecosistema cultural galego, e despois ten que haber unha parte para min fundamental, para min na miña visión da cultura, das máis importantes, que é a parte comunitaria, que aínda non empezamos a analizar que lle pasou á parte comunitaria da cultura despois da pandemia, que sería tamén un traballo importante, e esas tres partes para min son as patas dun ecosistema cultural sano e teñen que estar equilibradas. Para min é tan insano que unha administración fagocite e non deixe medrar un sistema privado, en canto que o compra ou en canto que programa demasiadas cousas directamente, e non vou a decir nada da Deputación da Coruña, esa consellería de auxilio. Entonces, me parece tan importante que a administración sepa o papel que ten, e aí vou ao que falábamos antes dos concelleiros e das concelleiras que nos coñecemos e cos que traballamos en tantas ocasións, que non teñen claro cal é esa división e que ten que facer a empresa privada legítimamente, que ten que facer a administración pública e cal é a parte que hai que deixar a parte comunitaria ou como hai que cuidar a parte comunitaria, que é fundamental en Galicia e que é moitísimo máis antiga que a administración da cultura e que a parte privada. Entonces, eu creo que sepamos que temos que facer cada quen, que non fagamos un pouco de todo, que non seamos chicos para todo, que non remexamos demasiado as cousas, tamén é fundamental e é papel da administración tamén definir, oiga, que isto é a nosa función. A administración deberá ter esta función, deberá ter estas funcións, estes obxectivos, para min, máis enlazados co que decía antes Xavier, da transformación social e dun montón de cousas, dos patrimonios, dos múltiples do cuidado dos múltiples patrimonios. A empresa privada ten legítimo dereito a facer esta outra parte, que axuda a administración, pero tamén intentar que despois isto tamén se vincula co da precariedade. A xente é tan precaria no sector autónomo porque non sabe se para o ano vai haber ese proxecto, non sabe se vai haber ese festival, non sabe o que vai a facer dentro de 6 meses, por eso colle todos os traballos e por eso traballa 24 horas ou máis que túbera ao día e por eso se están vulnerando tantos dereitos laborais e se autovulneran moitas veces e se autoprecariza
así mesmo o seu traballo. Entón, para min é fundamental non ser Land Rover, nin falar de Land Rover, o sea, falalo para poñervos un monumento, pero non seguir sendo, eso non é unha fortaleza para min, é unha debilidade que sigamos na mesma indefinición, no mesmo batiburrillo. Sí, o que digo é que son fortalezas ahora mesmo que nos axudan a seguir adiante. A seguir adiante xa non... Bueno, porque a cultura é moi vocacional, o sea, que ao final é o que di Alberto, non é solo é debilidade, é fortaleza, pero é que nós mesmos somos así, porque nós mesmos nos gusta o noso traballo e ao final estás botando moitas máis horas ou estás facendo ti mesmo, te estás precarizando en moitas ocasións. Bueno, eu herdei un pouco o tema do colexio profesional e quería decir que, bueno, a asociación Pili, a mí parece moi pesimista. Eu creo que ao longo de todos estes anos sí que se conseguiron moitas cousas, porque se conseguiu, a asociación estivo participando no tema do grao en Lugo, e, bueno, hai unha titulación, pero cando estivemos tratando o tema do colexio, que fóramos Carlos e eu a diferentes reunións, o problema era que, aínda que había unha titulación, non podíamos recoñecer o traballo de toda a xente que estábamos traballando dende hacía moitos anos na xestión cultural e que non tiñamos ese grau. Entón, realmente a universidade non tiña maneira de recoñecer, había que isto que se fixera hai moitos anos da homologación, pero que agora xa non era posible. Entón, o tema era que nese caso había que restringir e somente serían colexiados os que tiveran o grau. Entón, por iso a asociación decidiu non afondar nesa... E non hai ningún colexio de xestores, eu creo que en España. E tamén teño que decir que aparte de asociación, nestes anos conseguiu ter un número de socios que é dos máis altos de todo o Estado, agás os cataláns, que son máis, pero 150, que moita xente está mirando para aquí. E está tendo un recoñecemento que eu creo que aí tamén hai que estar orgullosos e orgullosas e seguir loitando nesto da definición e a loita da precariedade e que é unha batalla de anos, pero que hai que seguir. Carlos, Bueno, a min gustaríame, antes de rematar, se pode ser, facer unha proposta, nada máis. Veña. Unha proposta concreta. Pronto para darlle Sí. unha quenda... Podo facer a proposta? Faina. Ou se non espero... Faina agora. Moi rápida. Digo tamén para que, ademais da reflexión así tal, podamos, polo menos, mirar tamén un pouco cara ao futuro. Eu creo que hai unha cuestión, non sei a maioría da xente que asistente, non sei de que lugares veñen, eu son de Ribadeo e lembro perfectamente a envexa que sentía cando durante moitos anos na Coruña había un programa que se chamaba Interea, que desenvolvía a Deputación da Coruña, que facía moito traballo, eu creo que moi bo, na formación, na xestión, na reflexión, na análise, etc., sobre a xestión cultural, as políticas culturais. A xente que éramos doutros sitios non tiñamos a posibilidade de acceso a ese programa. Eso desapareceu e estamos noutra etapa. Noutras latitudes, seguramente a maioría coñecemos experiencias como o Centro de Estudios e Recursos Culturales catalán ou outros espazos deste tipo que hai. Eu creo que a día de hoxe unha cuestión que sí que é factible facer e que creo que é moi necesario facer é que a nivel galego exista, e podemos propoñelo a quen corresponde, exista algún espacio, algún centro de referencia para todo o que ten que ver con formación. Non digo que teña que dar a formación, digo que sexa un elemento máis que contribúa a formar de forma constante, a obter datos ao modo do Observatorio da Cultura Galega. É fundamental que teñamos datos da cultura, datos de todo tipo para poder avaliar programacións, programas, proxectos a nivel económico, a nivel de impacto na cidadanía, etc., non? A obter datos e despois a tamén poder facer un pouco de prospectiva de por onde van as dinámicas da cultura e por onde queremos que vaya, porque senón vamos a estar sempre un pouco presos da ola e da moda. Tivemos determinadas modas, sempre se refire aquí a Alberto, a moda da industria cultural, a moda de non sei que, a moda de tal. Entón, digamos, ter un espacio de referencia que vincule esas tres cousas. Reflexión e análise sobre a xestión cultural e as políticas culturais, apoio ao traballo profesional, tanto da xente que está no ámbito privado como do ámbito público, e esa cuestión dos datos. E para iso hai institucións, hai entidades, penso, no Consello da Cultura Galega, por exemplo, que é un espazo que ten financiamento público, que figura no propio Estatuto de Autonomía, que pode ser o espacio desde o que se desenvolva unha iniciativa deste tipo, eu creo que co compromiso e apoio obrigado
non sei se legalmente, pero desde logo sí éticamente, da Consellería de Cultura en primeiro lugar, que para iso é a Consellería de Cultura da Xunta do noso país, e despois tamén das propias diputacións para que poidamos contribuir á posta en marcha deso. Creo que contar cun espacio dese tipo, de forma permanente e como espacio de referencia para todo o sector, podería cambiar cualitativamente en positivo moitas cousas, porque eu sí que creo que as políticas públicas cambian cousas e a existencia de espazos que traballen no día a día, como foi, por exemplo, Interea naquel momento, cambian cousas e melloran as cousas. Esa era a miña proposta. E propoño que se traslade, se asume, que se traslade a quen corresponda. Bueno, pois temos 10 minutos escasiños para dárvolos a vos, para que podades, non sei, plantexar preguntas ou facer algún tipo de reflexión. En calquera caso, sí que vos pido concreción e brevidade para intentar, bueno, pois dar o maior número de palabras posibles. Hola, buenos días. Respecto a lo que has dicho antes, Alberto, sobre el tema de la titulación y que en ciertos concellos pueda haber intromisión, desde la asociación se ha valorado eso, el sentido de que a lo mejor algún alcalde o ciertas personas, como decíais, que pueden no tener conocimiento sobre la gestión cultural, que digan, bueno, cojo a esta persona porque tiene lo que podemos decir en España, la titulitis, tiene el título, pero esta persona que lleva todos los años trabajando y haciendo por la cultura, se le echa a la calle. ¿Lo habéis podido valorar desde la asociación o lo tenéis en mente? Es difícil a pregunta. Non entendí moi ben, pero nós, por exemplo, sí que na época de Alberto, que coincidimos, na época miña e agora, sí que impugnamos algunhas bases de oposicións, pero sempre nos contestaron, bueno, cada unha é diferente. O sea, non hai, por eso decía Carlos que queríamos facer unha xornada coa FEGAN para intentar unificar de alguna maneira, porque o tema é que hai concellos ou administracións, por exemplo, a Deputación de Pontevedra saca unha plaza para algo e pide titulación específica a rama de Humanidades, outras piden titulación superior. Entón, claro, non hai un criterio de nada. Entón, esa era, por eso comentábamos que queríamos facer a reunión coa FEGAM, cos alcaldes, cos concelleiros de cultura, para de alguna maneira intentar unificar dentro do que se poida, porque ao final a administración o que sempre contesta é que definen as súas necesidades en función do que eles precisan. O sea, definen os recursos en función das súas necesidades. Se eles queren un técnico de un sector cultural para dirixir un museo, van a pedir unha licenciatura en Belas Artes. E iso era un pouco que queríamos aclarar con eles. Alguna pregunta máis por aí? Tomi? Estou. Hola, bo día. Reflexionando sobre o que acaba de comentar Xavier, non sei se hai algún tipo de comisión, organismo que coordine as políticas culturais entre as 4 deputacións e a Xunta. Pois o mellor sería preocupante como sector que iso non exista, non? Por outro lado, outra das... Creo que poderíamos tratalo como problema o feito de ter tantos concellos, tan pequeniños moitos deles, que non teñen a capacidade de xerar pois ni siquiera o que dicides, non? Somos Land Rover porque que moitas veces hai unha única persoa, co cal ese concello tan pequeno está capacitado para contratar a máis xente. O mellor habería que tratar de traballar por bisbarras. Pero bueno, isto é outra reflexión a longo prazo, pero seguramente sería operativo o mellor ter microbuses para mover xente, etcétera, etcétera. Pero bueno, o da comisión, porque moitas veces temos a sensación, dende a parte privada, que hai circuitos que colisionan ou que se poderían coordinar moito mellor, é algo que está aí pendente. Supoño que... Perdón, sí, perdona. No, sigue, perdona. Nada. No, iba a dicir que traballar por bisbarras e sí que o intentamos facer. Hai como, daquela que empezaron os circuitos culturais, prácticamente 90 e pouco, e, por exemplo, nosotros traballábamos con Ribadeo, traballábamos con Xove, Burela, Viveiro
e chegábamos ás Pontes. E entón, o que facíamos era ofrecerlle unha compañía de teatro, pois, ofrezoche 7 bolos. E entón estabas domingo en Ribadeo, o martes en Foz, o xoves en Xove, ou non sei que, pero tuvemos traballando así 3 ou 4 anos, pero seguido os políticos nos empezaron a dicir, no, mira, lo que hai en Foz, yo no lo quiero para Vivero, a mí en Vivero me traes outra cosa, porque es que non me traigas lo mismo. E se foi al garete. Pero sí intentar, durante moitos anos, sobre todo nosotros que zonas como a Mariña de Lugo, que estamos aí os máis alenxadas, pois sempre pareceunos unha necesidade e en vez disso competimos. Pero porque queren competir, non porque, sabes? Eu, na liña do que está a dicir, bueno, primeiro, non existe ningunha comisión de carácter interadministrativo de coordinación das políticas culturais do país. É obvio que sería unha necesidade e unha cousa básica, porque senón o que estamos facendo moitas veces é, primeiro, a xente que está no sector privado entolearvos, porque para unha axuda ou para unha vía de apoio que é moi similar a outra que pode ter outra administración, hai, digamos, contraposición das cousas que vos piden nun sitio ou noutro, das cuestións que podemos apoiar de un sitio ou noutro. A veces hai, bueno, para moitas liñas de traballo, proxectos e demais, o feito que non exista coordinación o que crea problemas máis que axudar a facer digamos, un desenvolvemento cultural no territorio mínimamente planificado, aproveitar os recursos, etc. Non o hai, tería que habelo, por unha cuestión casi de elegancia, non vou poñer aquí ningún exemplo, nin vou facer ninguna referencia a tentativas que algúns fixemos nese sentido. E despois, o que decía Pilar, eu concordo plenamente, é unha cuestión que eu creo que ten que ver tamén moito coa visión que desde o ámbito político, desde o ámbito municipal se tivo, especialmente eu creo que durante os anos 90, penso que nos 80, ainda que eu non traballaba no tema, pero dame a impresión de que a visión era un pouco diferente, pero a partir dos anos 90 a cultura convírtese como hai unha certa espectacularización, é moi vinculada ao tema do turismo, moi vinculada a proxectos determinados, e entón a partir de aí é como unha cuestión tamén de sacar proveito hasta xa, vamos, a cuestión xa Abel Caballero, non de hoxe, non de meter nos contratos públicos o tema de que se reserva o dereito para facer a presentación dos concertos dos artistas que leva a Vigo, non? Entón, esa utilización, digamos, esa comprensión da cultura como un elemento de proveito político e da marca de cada concello, da marca de cada tal, fixo moito mal e rompeu moitas posibilidades que había de entender o traballo no territorio de outra maneira, porque realmente concellos de 10.000 habitantes ou de menos de 10.000 habitantes que estamos ao lado, o lóxico sería que pudiéramos pensar e planificar a estrategia cultural dunha maneira un pouco conxunta que nos permitise sumar esforzos, poñer de acordo, sería bo para os artistas, creadores, etc., para as empresas e, desde logo, bo tamén para a nosa propia poboación, non? Para a ciudadanía. Sí, por exemplo, na Mariña, que somos unha zona moi limitada, poderíamos ter unha oferta de cara a fora, podía ser tremenda. E non somos quen, o sea, ao contrario, pisámonos continuamente nas distintas actividades. E temos fortalezas entre nós, pero... Sí, pero é un problema que se dá na cultura, porque noutros ámbitos non. Eu, por exemplo, recordo eso, cando traballaba de técnico en Ribadeo, había, por exemplo, un servizo de atención a persoas drogodependentes que traballaba de forma comarcalizada. Atendía 4 ou 5 concellos. Pero en cultura eso non se concibe. Pero que eso ven imposto desde a Xunta. Claro, pero por eso digo que tamén é unha cuestión tamén que desde as políticas públicas hai que, bueno, impulsar, orientar, fomentar, porque senón... Eu isto da autonomía municipal, que está moi tal, non creo moito neso. Para determinadas cuestións. Para determinadas cuestións non creo moito neso. Bueno, pois imos deixalo aquí para cumplir os horarios, non quitarlle tempo ás próximas mesas. Hai unha persoa por ali, non sei se está de tempo ou non. Si é hiperbreve? Veña. Hola, nós tres somos máis xoveciños que parecemos, viñemos de outras titulacións que non é de xestión cultural. Antes do grado de Xestión Cultural había o grado de Ciencias da Cultura e Difusión Cultural, que naide se acorda do seu nome, parece, que estivo 10 anos, e ven tamén do máster. Sí, que tamén pareceme curioso porque ninguén falou aquí do máster de Servizos Culturais e como que se sente
certa desafección, de alguma maneira, non sei por qué, pero tamén me sorprende non ver aquí representantes do máster, tamén é curioso. O de Lugo. O de Lugo, sí. O máster non se mencionou, curiosamente. Por eso, non sei por que esa desafección, que seguro que ten unhas razóns. Cando decía antes a titulación antes da xestión cultural, non recordaba o nombre, perdonade. Nada. Pero sí que fixen referencia á titulación de Lugo, de onde viña, de Humanidades, como se foi transformando e que hoxe en día, tamén tentes aí a Dani detrás, que tamén está vinculado, hoxe en día é a titulación oficial que existe. Se alguén quere ser xestor cultural con esa titulación da USC, ten que ir a Lugo a facelo. Sí que é certo, sí. Bueno, pois nada, imos deixalo aquí, porque senón, aos seguintes, moitas gracias Pilar, Alberto, Xavier, Fili, moitas grazas.